¡Bienvenidos a Festas de Quiroga! Feira do Viño de Quiroga 2023. Milleiros de persoas danse cita na Feira do Viño de Quiroga. A primeira hora da mañá celebrouse o certamen celtibérico de bandas de gaitas por la rúa e auditorio. 7 da tarde, mozos e non tan mozos saen ás rúas para degustar os viños da súa zoa. Bandas de música, charangas, grupos musicais amenizan esta festa. Carlos Overa foi o encargado de ler o pregón, acompañado de Xosé Manuel Parada e Tania Taboada, reporteira de Espello Público. Tamén se celebrou a entrega de premios do concurso de camisetas da Feira do Viño. Súper animado, Quiroga, La gente con mucho ánimo, con muchas ganas de pasarlo bien y muchas ganas de estar con la gente. Feira do Viño de Quiroga, tes que vivilo.